O Centro Cultural Marcos Valcárcel acolleu a presentación de Imos de Curtas 2026, unha gala de cinema que supón o regreso deste proxecto ao Teatro Principal de Ourense despois de case 15 anos de ausencia. O noso centro educativo fomenta as novas metodoloxías educativas, non? O que é a formación sale das 4 paredes da aula ao exterior. Entón, traballase moito con proxectos e aquí vamos a ver o resultado desa formación que reciben este alumnado na Farixa. O evento terá lugar o xoves 22 ás 8 da tarde, con entrada gratuita e contará coas presentacións de 3 das producións audiovisuais máis recentes do alumnado do CIFP A Farixa. A gala en sí é unha mostra de curtametraxes realizados polo alumnado en curtametraxes recentes do alumnado da produción audiovisual de espectáculos. En definitiva, é un proxecto que consta dunha práctica onde o alumnado de segundo, entre os cales eu me conto, enfróntase a realizar esta mostra diante dun público no Teatro Principal. Vamos presentar 3 curtametraxes feitas nos anos anteriores. Cada unha delas non ten unha temática en específico, cada unha conta un tema totalmente distinto, pero creemos que vai funcionar moi ben e vai deixar unha noite de cine e espectáculos no teatro.